¿Qué tal? ¿Cómo están? Muy buenas tardes. Bienvenidos una semana más a Localia Televigo, a Vigo a Debate. Y en este segundo programa de la temporada, bueno, pues queríamos acercarnos también a la realidad económica y social. Queremos hablar en esta mesa con los representantes sindicales de los tres principales sindicatos que tenemos en la comarca. Nos acompañan en esta mesa, como es habitual ya, la secretaria comarcal de Comisiones Obreras en Vigo, Amelia Pérez. Meli, ¿qué tal? ¿Cómo estás? Buenas tardes. Hola, buenas tardes. Nos acompaña también el secretario de organización del sindicato UGT en Vigo, Diego de Sá. ¿Qué tal, Diego? ¿Cómo estás? Buenas tardes. Bueno, iba a venir Ernesto Fontanes, sí, el nuevo secretario comarcal, pero no podía por una cuestión de incompatibilidad de agenda. Su presencia, porque entonces, ha sido imposible. Bueno, bienvenido seas, Diego, muchísimas gracias. Y nos acompaña también el representante del sindicato CIGA en la comarca de Vigo, el secretario comarcal, Alberto Gonsalves. Alberto, ¿qué tal? ¿Cómo estás? Buenas tardes. Buenas tardes. Bueno, hablamos de una realidad económica en la que hemos escuchado muchos mensajes por parte del Gobierno, por parte del Ministerio de Economía, del Ministerio de Hacienda, del Ministerio de Empleo, hablando sobre una recuperación económica que desde los sindicatos, Alberto, en Radio Vigo lo hemos hablado muchas veces, también con Meli o con Domingo Barros, cuando estaba al frente del sindicato aquí en Vigo. Desde los sindicatos entendéis que no es tal, o por lo menos que no es real, o que los datos no reflejan la realidad social, porque los datos muchas veces se quedan sencillamente en la superficie y no escarban en la realidad de la sociedad. No hemos salido de la crisis económica, por lo tanto. Meli, por ejemplo. Eu diría como unha frase: lo macro non llega a lo micro. É dicir, si é verdad que está medrando o PIB, pero nós o que mantemos é que ese crecemento non está chegando abaixo ás familias, aos traballadores e ás traballadoras. Non está chegando por varias cuestións, porque a reforma laboral se fixo para o que fixo, porque era unha reforma ideolóxica, pero que ademais creemos que esta salida da crisis, por decirlo así, si se pode entender polo feito de que o PIB este medrando, estaba artellada para que ese macro non chegara ao micro. Todas as reformas do Partido Popular destes últimos anos iban encamiñadas en materia económica a un debilitamento claro e a unha saída con devaluación salarial, e a súa intención é que iso siga así, que ese modelo de precariedade, de desigualdade, de injusticia que nos vimos denunciando desde xa fai moitos anos, pois sigue instaurando no noso país, con traballadores e traballadoras que están prácticamente por debaixo do umbral da pobreza, ainda contando con traballo, con parados de longa duración, con cada vez menos cobertura de aqueles traballadores que non teñen desemprego. E, bueno, eu creo que ese mensaxe triunfalista que facía outro día a ministra de Emprego non é a realidade, e nos parece ademais un insulto á inteligencia dos cidadáns deste país. Coincides con ese mensaxe de UGT? Sí, basicamente sí, nos desde a UGT de Vigo que queremos transmitir é que, se ben é certo que os datos macros pois acompañan as manifestacións do goberno, é certo que esa recuperación é feble, non é unha recuperación que se asente. Pero incluso desde o punto de vista da macroeconomía, hoxe, por exemplo, o IBEX despertaba cunha caída única de Europa, precisamente polo retroceso de Inditex, dos resultados de Inditex. É dicir, que non é unha estabilidade persistente. Nese tipo de ámbitos a volatilidade está todos os días, quero decir, non depende tanto da parte que defendemos nós, pero si hai unha cousa que é certa, e é que España non pode competir cunha devaluación de moeda, porque vivimos nun entorno que o europeo, que ten unha política económica común, e probablemente o único xeito a corto plazo, de xeito pois moi conxuntural de facer a economía española máis competitiva, pois foi a través da reforma laboral, como decía Meli, pois facer unha devaluación interna.
as declaracións de Guindos de fai uns días apuntalan esa tese, quero decir, non se quere incrementar os salarios, dentro do goberno hai disparidade de criterios entre Montoro e de Guindos precisamente por iso, porque elevar os salarios, según de Guindos, fai a economía española, por lo tanto, la galega, pois, menos competitiva. Problema, a economía española tamén vive do seu consumo interno e hai gran volume da economía española que precisa dun incremento dos salarios para incrementar as arcas do Estado, para poder facer ensino público de calidade, para ter escolas, para ter hospitais, para ter unha economía que se mova. Se iso non se fai así, a economía, pois sí, se moverá a nivel macroeconómico, o PIB crecerá, pero non chega aos traballadores. De xeito que hoxe en día estamos empezando a falar de traballadores pobres que non chegan a final de mes e que non teñen o necesario para afrontar a vida diaria. Alberto. Bueno, vamos a ver, nós pensamos que aquí o que hai por parte do goberno moita cara dura, no sentido de que nos están engañando, no sentido de que sí, hubo unha crisis, pero que estamos vendo de que por outra parte nos están disfrazando constantemente os datos con unha melloría económica que non é certa. Si é certa que en términos macroeconómicos está mellorando, pero non é menos certo que esa mellora económica se debe sobre todo á exportación, non se debe ao consumo interno. E por que non se debe ao consumo interno? Pois evidentemente porque a xente non pode consumir, sobre todo despois de, como decían os meus compañeros, do que pasou nestes últimos anos, como foi o tema das aprobacións das diferentes reformas laborais, pero que además está sustentando a economía en enriquecer, e entendemos que, e iso demostran os datos, que cada vez as fortunas máis ricas se enriquecen moito máis. De feito, o Produto Interior Bruto, xa digo, e creo que no ano 2010 estaba parecido ao que está ahora, é dicir, o Produto Interior Bruto ahora de 2017, e en cambio vemos como hai moito menos emprego e ao mesmo tempo os salarios se foron baixando. É dicir, que aquí o que pasou que durante todos estes anos este modelo ultraliberal o que favoreceu foi o enriquecemento das grandes fortunas e o empobrecemento da maioría da población. E evidentemente, como temos denunciado máis dunha vez, isto ten solución, pero ten que cambiar radicalmente. Eu creo que por parte do goberno creo que nos debe xa cansa, non, ese discurso que non sei a que lle chega, porque por moitos términos e por moitos datos macroeconómicos, cando sales á rúa e falas cos que tes ao redor, e nós nas centrales sindicales o vemos día sí día tamén, como a precariedade cambia polas súas anchas, e onde vemos que a nivel xeral, sobre todo, pero en esta cidade, por exemplo, que é o motor industrial de Galicia, vemos como cada vez existe unha situación de pobreza e de desfeita, por decir alguna forma, industrial, donde eu non sei onde está esa mellora que din, porque vemos que os sectores productivos e os sectores importantes, por decir alguna forma, ou básicos, por decirlo de mellor forma, na comarca de Vigo, non tira para diante. E por que non tira? Porque faltan políticas activas por parte do goberno central e do goberno autonómico para que iso cambie. E ten solución. Estou convencido que outro modelo económico e outra forma de gobernar e outra forma de aplicar as políticas económicas son factibles e son reales e posibles. Bueno, nos fixemos ese exercicio de sair á rúa e preguntarlle a xente se les pensan que rematou xa esta crisis económica. Isto é o que nos dixeron. Yo creo que no, porque yo lo veo a nivel normal que la gente no tiene para ir a comprar, que llega el día 19 y ya no tiene, ¿entiendes? Claro. Para otras clases sí. Hay un cierto nivel que sí, que sí. Bueno, para mí no tengo por qué quejarme, pero sé que hay mucha gente jubilada y mucha gente en paro y que esto no es forma de vivir en España. Yo creo que ni llegó ni llegará. Lo que siguen robando todos por ahí, ¿dónde está ese dinero todo que se le dio a los bancos? ¿Dónde está? ¿Lo devolvieron? Yo creo que no. Entonces, la crisis la estamos pagando los pensionistas como yo, los obreros, pero los grandes capitales siguen siendo cada vez más grandes. Tú lees la prensa y cada vez ganan más los bancos. O sea que seguimos igual que antes. Lo que pasa es que lo van tapando con lo de Barcelona, con lo de 40.000 cosas, pero la crisis sigue ahí, ¿eh? El que no tiene para pagar el piso a fin de mes sigue sin tener para pagar el piso. La crisis sigue habiendo, ¿no? Lo que pasa es que ya estuvimos un poco peor. O sea que a ver si va mejorando, que es lo más importante. Cada vez hay más. ¿Por qué? Porque hay más, porque el trabajo, no hay trabajo. ¿Cómo va a haber crisis? Si la gente está pasando hambre, ¿viste que un salario de 600 euros puede vivir un obrero?
o 800 una familia que tiene que pagar una casa con 2 hijos. ¿Pero de qué hablan estos señores? Lo que no tienen son vergüenza en la cara. Empezando por ahí, no tienen vergüenza ninguno de ellos. Hombre, tal como está la situación económica en España y la situación laboral, sobre todo para los jóvenes, y es un poco un invento. Llega septiembre, se acaba el paro porque evidentemente los contratos de verano terminan, pero no hay más que ir a la oficina del SEPE y ver cómo está el tema, las colas que hay y cómo está realmente. Bueno, pues esas son las impresiones que nos han trasladado los ciudadanos. Yo creo que coinciden un poco con las impresiones que tenéis vosotros, ¿no? Preocupación por el sistema de jubilación, la corrupción, diferencias cada vez mayores entre las clases sociales, también hemos escuchado eso, y también preocupación por el futuro de los jóvenes. Yo creo que son asuntos de los que hemos estado hablando hace un par de años o 3 años cuando estábamos inmersos en lo más profundo de la crisis, ¿no, Meli? Pues sí, la verdad es que sí. Yo, mirando as imaxes, sabes, refrendan o que nos decíamos, e bueno, moitas veces tamén cando nos piden declaracións por cando son os datos de desemprego, sabes, e eu sempre digo, jolín, que parece que somos os nosos agoreiros, sabes, a nós nos encantaría, somos os primeiros interesados en que medre o país e sair da crise, pero a realidade, xa non somos nós, son a xente no día a día na rúa que o recoñece e que o di, o sea, é que non é real, e é ao mesmo tempo é triste, sabes, lamentable e non sei se incluso para a xuventude, sabes, incluso deprimente de decir é que se non me vou do país non vou a poder facer, sabes, non vou a poder ter un proxecto de vida, o sea, eu creo que e aquí xa meto a todos, eu creo que as organizacións políticas no Congreso, e eu vou a fiar con outra cousa, o problema catalán é un problema territorial moi gordo para este país, moi gordo. O digo por o que está pasando pero hai máis problemas tamén no país que hai que abordar. Comisións Obreiras e UGT presentamos unha iniciativa legislativa popular de rendas mínimas na que conseguimos superar o 500.000 de firmas que se nos pedía e a día de hoxe estamos esperando de todos os grupos políticos no Parlamento do Estado que se lle dé saída a esa iniciativa legislativa popular. Entonces, repito, o que está pasando en Cataluña é moi grave, por unha incompetencia, por unha inacción, por un gamberrismo do goberno do Partido Popular que se xunta como digo, coa parte pirómana do goberno de Cataluña, pero creo que tamén hai que falar de outras cuestións. E cando sabemos que hai 1,5 millón de familias no país que non teñen ningún tipo de cobertura, cando temos milleiros e milleiros de traballadores e traballadoras en situación de desemprego, rapaces que se teñen que ir do país para poder facer un proxecto de vida. O sea, eu sempre digo o mismo, que quere ser España de maior? Queremos ser un país, e o decía alguén, non me lembro era quen era, de poñer copas aos ingleses. Queremos ser un país de primeira no seno da Unión Europea que investamos en I+D+I, pero non para facer que as grandes empresas invisten en I+D+I. Non, a ver, proxectos reais de investigación, de desenrolo, que poña en valor o que temos no noso país. Hai xente moi preparada no noso país, xente que se está indo para fora. O falábamos nalgún debate, non estamos gastando uns cartos en educar, en formar os nosos jóvenes que ao final o están aproveitando outros países. O sea, é que iso tirar por a borda unha dos maiores riquezas. Falamos seguramente da xeración máis preparada da historia de España. Estamos tirando a riqueza e o futuro, e expulsando o futuro do país. Entonces, a mí me parece moi grave, xa digo, e ao mesmo tempo me parece lamentable que, bueno, que non estemos mirando que realmente, bueno, creo que para min é o máis importante nestes intres. Diego. A ver, ante todo alegro-me da percepción da xente, porque as cousas só se cambian de abaixo para arriba polo que parece,
co cal alegrome de que de forma de xeito mayoritario pois a xente na rúa teña esa percepción. Por afondar un pouco no que di Meli, para min falamos de temas que son un drama social. Eu sempre poño o mismo exemplo cando Meli falaba agora da xeración mellor preparada da historia deste país que se ten que ir fora. Eu mesmo teño unha sobrinha cunha formidable carreira universitaria que está en Suiza traballando de algo que non é o dela, evidentemente. Pois é un drama, porque é un drama pola descapitalización do país de capital humano e porque probablemente son xente que está formada para traballos de alto valor engadido, con altos salarios e con unhas cotizacións moi interesantes e moi importantes para manter pois todos os servicios públicos que de momento temos, pero a reforma ideolóxica da que falábamos antes non é máis que unha intención camuflada para ir a por estes sectores e que o privado entre en sectores que son públicos. Isto a min non me cabe ninguna dúbida de que é así. Pois é un drama, porque nos vamos a encontrar a moi corto plazo co problema das pensións, co problema de sanidade e con que o capital privado vai a querer aterrizar a salvar estes sectores cando quen está tirando por terra todo isto pois son as políticas do goberno. Escoitábamos aí uns días o sector sanitario privado que dicía e se postulaba para servir como ferramenta aceitada para aliviar as listas de espera da sanidade pública. Para min é unha estrategia clarísima. Que é iso que estabas plantexando agora. Claro, porque, quero decir, a ninguén lle pasa pola cabeza que un goberno hoxe en día en este país saque a guadaña para cargarse a sanidade pública dun día para outro, a ensinanza pública dun día para outro e que a xente non vayamos a sair á rúa. A última manifestación en favor da sanidade na comarca e a favor dun hospital público como é o Cunqueiro, pero público de verdade, pois creo que toda a xente que salimos á rúa pois evidencia que é unha preocupación moi do día a día da xente. Entón, para min é unha estrategia clarísima en este sentido. O que pasa que, quero dizer, todas estas estrategias non se sustancian dun día para outro. A realidade é que moitas veces a xente lle costa ver a causa e efecto en este tipo de políticas, pero certamente é así. É realmente preocupante, porque se non conseguimos ter sectores que teñan un valor alto añadido e que pois coticen as arcas da Seguridade Social para manter os servicios que temos, vamos a perdelos a corto plazo. É un problema moi grave para min. Eu, ademais, poño sempre o mismo exemplo. Isto porque a xente o entenda un pouco. Messi, todo o mundo coñecemos a Messi, un xogador do Barça que veu con 12 anos ou 3 anos para aquí, o Barcelona o formou, isto é como se agora o tema da educación e da inversión do país en xente que ten unha gran formación, pois é como se agora o Barcelona, despois de tutelar a Messi, formalo personalmente, técnicamente, incluso médicamente, pois xo regala o Bayern de Múnich ou a calquer equipo de outro país. É o que estamos facendo, estamos formando excelentes profesionais, xente con unha formación impresionante que están indo a traballar a outros países e a deixar esa inversión que cada un de nós, a través dos nosos impostos, levamos feito durante un montón de anos. É un pouco incomprensible, pero é así. Mais con a cuestión económica é unha cuestión de facer país. A idea inicial de mellora da educación dos rapaces e desas xeracións de españois era precisamente mellorar a calidade e facer un país distinto para cando fose maior o que tiñamos nos anos 40, 60, e precisamente iso é o que agora mesmo está fracasando con esta estampida xeral dos xóvenes máis preparados fora do país. Alberto. Sí, pero vamos a ver, eu creo que deixando aparte o pesimismo que podan ter na rúa, porque máis que pesimismo é a realidade que está ocurrindo na rúa e que nos detectamos hai moito tempo, como dicía Meli, cada vez que nos chamamos medios para falar sobre o tema do paro, parece que somos aí sempre mal, que é o que estamos vendo e que cada mes, ainda que cambien un pouco os datos, o discurso en realidade é o mismo. Eu creo que isto é unha política premeditada por parte do goberno. Isto non é gratuito, isto non é baladí. Isto está feito a posta porque se sabe que é un modelo económico que está fomentando e que está instaurando, aproveitando a crisis, que é o tema do liberalismo e o tema do ultraliberalismo e o tema de privatización de todo.
o estamos vendo nos servicios públicos, o estamos vendo o que comentaba antes nas empresas. Non é de recibo, o que comentábamos ao principio, era que a día de hoxe falábamos de emigración, que 80.000 mozos e mozas desde o ano 2008, creo que tuveron que emigrar, se marcharon deste país, e non se marcharon, os votamos deste país, os foron votados deste país, donde o 50% dos mozos e mozas non ten traballo, e os que teñen traballo ou consiguen algún traballo é de camareiros. Al final no verán que cando sube, cando vais un pouco paro, e al final esa precarización. Pero quen se enriquece con todo isto? Quen se enriquece con todo isto? Cando está aumentando o Produto Interior Bruto, cando está aumentando os beneficios das empresas, habrá algún beneficiado. E unha parte é o que tú vendes, o que produces, pero outra parte é a explotación abusiva que cada vez hai máis cos traballadores e cas traballadoras. E ante eso é o que decir. E eu aí collo un pouco o que decía antes a Meli sobre o tema dos partidos políticos no Parlamento Español, e eu digo, e como decimos desde hai moito tempo, criticamos a posición que están dando no Parlamento Español. Levan, como digo moitas veces, a miralas vir desde que este partido, o Partido Popular, ganou as últimas eleccións sin maioría absoluta. Que están facendo o resto? Non nos vale con decir o Partido Popular que mal está facendo, é vos que estades facendo, porque xa se pudo haber tirado a reforma, as dúas reformas laborais abaixo, xa se pudo haber tirado a reforma das pensións, xa se pudo haber feito un montón de cosas que non se fixo nada. E non basta solo, desde o meu punto de vista, decir que malos son o Partido Popular. Claro que malos son, e que política mala están facendo desde o noso punto de vista e desde un punto de vista de esquerdas, non? Un punto de vista sindical, pero eu creo que as organizacións de esquerdas no Parlamento Español tenían que facer moito máis. E vou decir que creo que en algún debate o falamos, e nós como sindicatos tamén, e volver a continuar ca antorcha da movilización, porque estou convencido, ou nós estamos convencidos, de que se non damos un golpe na mesa, porque solucións hai, nos presentamos no seu momento, hai un par de anos, o tema da ILP, que as 100 medidas no Parlamento Galego, ni caso. Nos estamos presentando constantemente medidas alternativas, que temos medidas, hai medidas que se poden, pero que pasa? Que esas medidas van en contraposición cos intereses dunha gran patronal e dun sector empresarial que non lle interesa, e dun goberno que está a seu servicio. Por exemplo, agora van sacar, hai unha proposición de lei de fomento empresarial que queren sacar agora, pero esa lei é unha trampa. Se no fondo esa lei, que vai crear esa lei? Esa lei o que quere fomentar é que aquí sea, bueno, que veña calquera, monto que quera, como quera, de unha forma oscurantista, é dicir que as minas de Corcoeso, o que falamos da destrucción de tal, se pode montar, non hai ningún tipo de control, eso que nos queren facer, e non deixa de ser un modelo económico colonial. Home, non o va a facer no medio de aquí de Urzaiz, pero se o tema de Porto Cabral non houvese pasado xa fora antes desta lei, podrían hasta facelo tamén con Porto Cabral. É dicir, calquer grupo empresarial viene se instala, están sacando a todos os grupos sociales que non podan participar, que reducir o tempo de exposición pública, unha serie de cosas que o único que favorece é o capitalismo de rapiña. E nós temos que ir en contra dese capitalismo de rapiña. Un exemplo, e non é meu modelo, pero un exemplo que se veu agora na recesión económica e no que está pasando. Como intentou salir Grecia da crise, e como sale Portugal. E sale contrariamente ao que di Grecia, e o que fai Grecia, que aumentando salarios, é dicir, creando emprego, tamén emprego público, e unha forma de crear riqueza. Falábamos antes de que parte dese aumento do PIB ven debido á exportación. Pois podría tamén vir debido ao consumo interno, pero para iso tens que crear emprego, repartir traballo e unha serie de medidas que o goberno, eu non digo que compartan con nós ou que entendan como boas, porque son conservadores e entenden outra forma de entender a economía, pero polo menos se ves que o teu non funciona, non nos engañes dicíndonos, ou non nos intentes engañar dicíndonos de que é o único posible, aquí non hai alternativa, todo o demás son quimeras. Alternativas hai. O que pasa que hai que aplicalas. Non iba a entrar no tema catalán, non quería entrar no tema catalán, porque difiero completamente do que tú decías, do que tú comentabas no tema catalán, pero bueno, se depois queres falar... Para outro día falamos, porque eu non estou nada comentaba Meri no tema catalán. Pero si estou de acordo unha cousa, que aproveitando a cuestión catalana, o Partido Popular está nunha volta de torca máis na política represiva, e o víamos cas detencións de hoxe, que non deixa de ser máis esa política que a lei mordaz, todo que viu pasando desde o goberno absoluto, de maioría absoluta, e que non deixa de ser unha volta de torca máis, e agora, aproveitando a cuestión catalana, pois agora están...
E me acabo de meter no tema catalán. Solo un apunte, Jaime, que non estaba cuestionando, eu que decía que o tema catalán é moi importante para o país, pero tamén hai outras cousas, entonces non tapemos unha cousa co outra por ese tema, porque no Parlamento, o dicía algunha persona, claro, porque o tema do Parlamento son moitos diputados e poden abarcar moitas cousas, non teñen por que estar todos centrados nunha. E os ministros tamén son moitos e poden abarcar moitas cousas. Por certo, Meli, que te parece a ti tamén esa lei de fomento empresarial que está preparando a Xunta de Galiza? Pois nos fixemos ademais unha rolda de prensa en Santiago e iso dixemos que estábamos preocupados polo tema da industria en Galicia, pero despois de ler esta proposición de lei estamos máis preocupados todavía. E coincidimos nunha meirande parte no que plantexaba a CIGA Alberto, o sea, é que primeiro se fala de todo e non se fala de nada nesa lei. Tocamos temas que, sinceramente, desde Comisións Obreiras non entendemos que fan metidos na lei. Nos preocupa como ben redactado o tema das extraccións mineiras, sabes, este tipo de cousas, e ao final, e nas últimas semanas, ademais, Albino Prada facía un análisis e un diagnóstico deste tema, moi atinado, ademais, por certo, no que hai moitas cousas na nosa, e agora que decimos no tema de Portugal, como están salindo eles, que obxectivos teñen claro, sabes, que é o que queren e como queren medrar, que queren ser de maiores, que nós non o temos, e eu creo que a Xunta está un pouco facendo propaganda como sempre e sin atar as cousas como se ten que atar e metendo polo medio cuestións que, bueno, que non entendemos que estén nesa proposición de lei. Entramos enseguida máis en profundidade nesa lei de fomento empresarial. Diego, tamén queremos escoitar a túa opinión, pero antes imos facer un alto para a publicidade e voltamos enseguida.